Bueno, pois, boas tardes. Bueno, eu sou Verónica, de Novo Vinilo Edicións. Bueno, primeiro queríamos, Vicente e Maseu, dar as gracias a Cartabón por a oportunidade de presentar o segundo libro de Novo Vinilo da nosa editorial. Bueno, e tamén por, la verdade, por todo o que nos demostraron hasta agora en esta curta, ainda que para nós longa, nalgúnos sentidos, andanza como editorial. Somos moi inexpertos, ainda hoxe, obviamente, co segundo non podemos decir outra cousa. A verdade é que Maribel e Gonzalo merecense todos os premios que lles den por boas persoas, boísimos libreiros, inverteron moito esforzo con nós en todos os sentidos. Agradecemosles de verdade profundamente a oportunidade de estar aquí, que era donde nós queríamos presentar por primeira vez o novo libro de Novo Vinilo. Pero máis aló do novo libro, que é unha novela gráfica, como ya supoño que sabedes todos, desa vai falar Vicente, eu quería facer unha pequena introdución, xa que é a primeira vez que facemos en realidade unha presentación, falar do que xa temos nesta librería, noutras, pero sobre todo nesta, que o primeiro libro noso é do que vai estar no presente próximo, non no futuro, sino no presente xa, que son dous libros que xa temos a traducción de María. Estamos aí a piques de ter na imprenta. O primeiro libro que nos editamos foi o Enigma de Kaf, que tengo por aquí. Este libro para nós é un libro moi especial. Sempre decimos que nos elixiu el a nós, nos a el, bueno, por unha historia persoal así longa que entendo que nesta presentación non procede volver ademais a comentar, que alguno de vos xa coñecedes ben. Pero sobre todo quería comentarvos un pouco de que va o libro, para ver se os atrae, aínda que sexa para que entendáis un pouco tamén a nosa liña editorial, non? Que creo que dende o primeiro marcase bastante claramente. O Enigma de Kaf é unha historia, é un poema épico, en realidade ten 3 liñas narrativas, pero a base é un poema épico ao estilo do Odisea, do Homero, algo así, non un poema noutro sentido, que conta a historia de un aventureiro, de un héroe que Algadash, se non digo mal o nome, Algadash, que na súa búsqueda, na súa aventura, nas súas peripecias para acadar a contemplación do rostro da súa namorada, que é Laila. Sobre a base de que este é un poema que estaba pendurado no oco que hai na Meca, na pedra sagrada da Meca, hai un oco efectivamente na Pedra Negra, hai 7 poemas e un oco. Sobre a base de unha metaficción, o autor construe toda unha historia que teóricamente un avó conta ao seu neto a volta ao Brasil dentro dos países árabes. O autor, Alberto Musa, é un experto en matemática, literatura e tamén en linguas, moi interesado na lingua árabe en particular. Entón, el fai un xogo constante con 3 tipos de capítulos: os de o héroe Algadash, outros os de historias paralelas sobre o resto de personaxes que van aparecendo nesa aventura, e en un terceiro lugar sobre todo o que a historia ou as lendas preislámicas, sobre o que podemos coñecer como Alí Baba e los 40 ladrones, o Serezade, Sinbad. El reconstrúe esas historias falando desde a súa perspectiva, facendo unha lectura moi particular delas, que uno entende por que están vistas así cando acaba o libro, e non podo decir máis, cando descubre o Enigma de Kaf, vale? Cando se desvela o Enigma de Kaf. Entón, é unha estrutura moi particular, non só porque eu contei, sino porque cada un dos títulos, dos capítulos referidos á historia de Algadash iniciase cunha letra árabe, e cunha explicación da letra e o significado no árabe. Realmente é unha linguaxe, o aprendimos con este libro, moi particular, non? E vou lervos simplemente un inicio aquí está, dunha das letras, para que veades un pouco esta idea de dobre lectura que transmite o libro e que ao final encontra a súa explicación, non? É o capítulo Ta, que se refírese á 16ª letra do alfabeto árabe, como número 9, nunha secuencia o noveno, inicial de
unha palabra en árabe que non, obviamente non vou intentar pronunciar ni moitísimo menos, que significa camiño e tamén inicial de retorno. Sempre xoga un pouco con esa doble lectura nos títulos destes capítulos. O Enigma de Kaf, repito, foi a nosa primeira novela. Despois va o Demo, que contarnos Vicen sobre el, pero é unha novela gráfica, pero sí que temos outras dúas novelas que xa están traducidas e a punto de sair e que continúan con unha liña que, bueno, a propia María o comentou e nos tiñamos comentado alguna vez, que está un pouco envolta a liña editorial de Novo Vinilo en unha especie de ironía ou sátira que todos os libros que temos a día de hoxe, sin buscarlo, pues, o ten. Non? Outro dos títulos que temos aí e que se vamos anunciando moito tempo pero que non por la nosa non é responsabilidade nosa. Está mal isto que o diga, pero cando traballas con artistas, os artistas son como son. Tiñamos un proxecto de facer un libro ilustrado sobre unha novela moi importante do século XX, que é Sombras de Reis Barbudos. Nunca estuvo traducida esta novela no Estado, a ningún idioma do Estado español. É un proxecto por el que loitamos moito e queremos facer unha edición moi especial. A nos encantan as edicións especiais, pero esta queremos que sexa aínda máis, queremos que sexa ilustrada, queremos que sexa, bueno, pues, unha encuadernación moi particular, porque a verdade é que para nós é unha novela que merece todos os esforzos estéticos, porque é impresionante. Non é moi longa, é curtiña, pero é unha historia de fondo. A historia de fondo é moi sinxela, é unha historia de unha vila na que aparece unha empresa, a compañía, chamamos así, moi grande, e empezan a pasar cousas. Todo isto visto dende a perspectiva dun neno que vai crecendo ao longo dos 5 anos, creo que son 5 anos nos que conta a historia, muda hasta o linguaxe ne que está escrita, porque notase o crecemento persoal do neno a la hora de falar. Ten dúas lecturas, en realidade foi unha novela estudiadísima no Brasil, ten dúas lecturas. Por un lado, en un primeiro momento, cando saiu, que foi nos anos 70 do século XX, tiña lectura de crítica, digamos, ao réxime militar no Brasil, porque realmente todo o que pasa coa compañía é moi curioso, todo metafórico, é un libro complexo, al mismo tempo podes lerlo como algo simple, pero non o é. E, por outro lado, tamén, a día de hoxe, a lectura que están dando os expertos, porque a ten, ademais, clarísima para unha visión da día de hoxe, de fora do Brasil, é a lectura do, digamos, do capitalismo, ou da globalización feroz, o capitalismo feroz fronte a vida nas vilas, a vida máis clásica, a vida máis pegada á terra, máis pegada ás tradicións. Despois, por último, no que a mí me toca falar aquí hoxe, temos unha segunda novela que xa temos a traducción de María, que está a punto de sair, que é A Casa do Sono, de Jonathan Coe. Jonathan Coe é un gran autor inglés, non está traducido ao galego, penso que ninguna das súas obras. É verdade que Jonathan Coe en Inglaterra destaca moitísimo por ser un autor especializado en crítica da realidade política e social, política sobre todo británica, pero nos a eso, a verdade é que interesábanos menos que a súa forma de escribir, os seus xiros constantes no lenguaxe, que María lle dieron máis dun dor de cabeza para traducir a idiosincrasia galega, eses xiros que son propios dos ingleses, digamos, non? Ou da vida dun inglés, pero a verdade é que é un libro moi interesante, con unha estrutura particular, que eso a nos atraenos moito. Conta a historia dun grupo de amigos, pero, já digo, dun xeito moi especial. Os capítulos impares do libro son nos años 80, 83 ou 34, e contan a historia desa mesma xente, e os capítulos pares discurren 20 anos despois. E vais encaixando a historia como lector, ademais, xa digo, nunha forma de escribir moi particular, cada capítulo sigue o seguinte, sin solución de continuidade, dun modo moi curioso, irónico, se va construindo a historia, non? Pensamos tamén nunha edición especial, que se conseguimos o que queremos, non vamos desvelar todo, non? Pois xa o veréis por aquí.
bueno, nada máis, vou deixarvos con Vicente, que falará longo tendido do demo, e que é un libro moi interesante. Vale, procurei non aburrirvos demasiado. Bueno, pois efectivamente é o segundo libro que sacamos, o formato é de novela gráfica. Bueno, a historia tamén é curiosa, non? Como chegamos a este libro. Noutras ocasións contamos como chegamos ata Unigua de Caf, non? Dende pois no propio río de Xaneiro, non? Bueno, foi curiosa, non? Neste caso foi na Comic Con de Oporto. Estábamos ali, fomos de visita un pouco buscando material para a editora, bueno, atopamos un fanzine de apenas 10 páxinas que atoparedes na novela gráfica, e que serían o terceiro capítulo, que sería o Blues da Encrucillada, non? O Blues da Encrucillada, digamos, conta o derradeiro día na vida de Robert Johnson, o día no que o demo vai cobrar a súa débeda con Robert Johnson, non? Robert Johnson é unha figura importantísima, logo falamos agora un pouco del, dentro do blues, da música blues. Bueno, foi esclavo nunha plantación, a plantación de Dockery, tamén unha historia ben interesante a esa plantación. Bueno, atopamos un fanzine con grapas, non estaba nin tan sequera editado, non? Era un debuxante de Sao Paulo que coñecimos ali. Bueno, gustounos moito, chamounos moita atención, coincidimos con el, fomos tomar algo con el e demais. Plantexámoslle o proxecto porque, bueno, somos amantes do blues e da música do folk negro norteamericano. De feito, fixemos unha viaxe ao cruce de camiños onde Robert Johnson di a lenda que vendeu a súa alma o demo, non? No cruce entre a 49 e a 61, non? Ali en Clarksdale, Mississippi, e ali estivemos nos sacando unhas fotografías, non? Para inmortalizar o momento. E fora antes, ademais, desta coincidencia, non? Este debuxo, este terceiro capítulo, debuxou no el hai uns 10 anos, unha cousa así, e poderedes ver, sen dúbida, a evolución, non? Do seu arte, da súa obra no primeiro capítulo, non? Que o meu blues co demo, bueno, sería eu penso que, bueno, a min gusta personalmente máis o seu estilo actual, pero, bueno, o certo é que lle teño moitísimo cariño o Blues da Encrucillada, porque, bueno, foi como chegamos a este gran artista, non? De Sao Paulo, e como coñecemos, non? A historia de Robert Johnson, bueno, máis ben a historia do libro, non? A estrutura do libro. A nosa idea era un pouco contar a vida de Robert Johnson, non? Bueno, atoparedes unha primeira introdución que fixo Sandro Saraiva, un amigo de Alcimar Fasao, que é o artista que ilustra a novela gráfica. Bueno, estamos bastante de acordo con todo o que conta, penso que conta con bastante sentido, gustanos moito, pero a historia vai máis alá, non? Robert Johnson, bueno, nace nunha plantación de algodón, pois dunha plantación Dockery chamábase, non? Dockery era un inmigrante irlandés que, bueno, emigrou na época das hambrunas e demais do norte de Irlanda, foise a Estados Unidos, non? Perseguindo, pois, o sono americano, non? Bueno, chegou ali a rexión do Delta. A rexión do Delta do Mississippi non é a desembocadura, non é o Delta a desembocadura en Nova Orleans. A rexión do Delta, o Delta, está moito máis ao norte, xusto ao sur de Memphis. É un triángulo con forma de delta, de aí o nome, que é o cruce entre tres ríos, non? Que sería o río Mississippi, que sería o que sube transversal, non? O que desemboca ao sur, no Golfo de México. Estaría despois o río Memphis, que sería o que cruza de xeito horizontal, non? Nos Estados Unidos. Despois estaría un en diagonal, que sería o río Yazoo, moito menos coñecido, xa que non ten ninguna cidade ni nada de renome, non? Pero, bueno, esa rexión que queda no medio está infestada de afluentes, non? Realmente crea unha zona pantanosa, non? Que dá lugar a un estilo musical que xurde ali, non? Dos escravos que ali vivían.
facían os seus instrumentos os que se chaman os root instruments, non? Que eran pois as caixas dos puros, non? Dos propietarios das plantacións, pois tiraban as caixas dos puros, entón eles collían as caixas dos puros e con ramas de árbores e demais facían o que son os mástiles da guitarra, e facían guitarras de 3 cordas, e demais con sarténs e demais facían instrumentos que se chaman root instruments, son moi curiosos, e xurde un estilo musical que é o blues do pantano, non? É un estilo propio dentro do blues, moito máis rudimentario, digamos, pero canto máis blues escoitas, eu penso que por lo que coñezo máis ou menos ou amigos e demais, todo o mundo acaba un pouco nesa raíz, digamos, da música blues, non? Bueno, esta plantación Dockery chegou a ter ata 5.000 persoas vivindo ali, totalmente ailladas do mundo. É unha rexión totalmente na que o clima influe, todo influe, non? Na vida dos seus habitantes, non? Viven totalmente aillados, nese pantano totalmente abafante, non? Unha calor importante, realmente ata custa respirar, non? O certo é que, bueno, eles ali, pois, nesa plantación chegou a cuñarse a súa propia moeda, chegaron a ter unha oficina de correos propia, é dicir, vivían totalmente aillados do resto dos Estados Unidos, non? Eles pertencen ao estado do Mississippi, pero, bueno, incluso vivían totalmente aillados, non? Ademais é curioso, porque as plantacións de algodón están ao longo do río Mississippi, normalmente moito máis ao sur, e, bueno, neste caso quedaría demasiado ao norte, non? Pero verdadeiramente curioso é que nesa plantación xurdiron, probablemente porque eran casi todos os escravos eran persoas robadas de Mali. Mali ten unha cultura musical moi arraigada, e ademais, bueno, hai un documental moi interesante, por se alguén interesa, de Scorsese, que bueno, fala da historia do blues, chamase así, a historia do blues, no que, bueno, pois viaxa a Mali, vense un pouco como as coincidencias, non, da música tradicional africana coas coincidencias do blues, non, deste tipo de blues tan particular, non, do blues do pantano, non, que lle chaman. O máis curioso é que ali, pois, xurdiron figuras como Charlie Patton, non, que é outra dos pioneiros da música blues, do blues do pantano, tamén, non, din un pouco investigando, ademais, as persoas que viviron na época, ademais, que podía escoitarse na plantación a voz de Charlie Patton, non, retumbando ali no eco, non? Unha persoa desdentada, moi castigada pola vida de escravo, non, que viviu. Pois a guitarra, non, de Robert Johnson, non, que pois mentres tocaba no río, tamén saíron despois outros persoaxes xa libertos, non, fillos de escravos, pero xa libertos, como Howlin' Wolf, que, bueno, pois seguro que moitos coñecedes, xa é unha persoa moito máis achegada, e bueno, Howlin' Wolf, digamos, foi a persoa que emigrou desta plantación de Dockery a Chicago, e de ali ese blues de Chicago, non, que coñecemos agora, de Muddy Waters, de todos os músicos xa de guitarra eléctrica, non, xa moito máis tal. El foi quen exportou Howlin' Wolf. Howlin' Wolf é herdeiro directo de Charlie Patton e, por suposto, de Robert Johnson, non? De Robert Johnson, que o que nos interesa agora, morreu aos 27 anos de idade, non? Esa famosa maldición dos 27, non? Que moitos artistas parece que morreron a esa idade, non? Pois el parece que foi o primeiro, non? Por desgracia. Bueno, tivo unha vida bastante complicada, non? No primeiro capítulo bueno, antes de empezar co primeiro capítulo da obra, temos que contarvos que, bueno, outra innovación que facemos nesta obra, que é unha liña que queremos seguir pois en outros cómics que faremos con este formato, é que, bueno, atoparedes o comezo de todo, bueno, que o libro está escrito e deseñado por Alcimar Frasao, e despois atoparedes un código QR, vale? Moitos non temos, sí, agora sí, pero moitos probablemente non teñan esa aplicación, non, vale? Se mercades o libro, por suposto, descargade a aplicación, que ademais é gratuita, isto é unha maravilla o tema dos móviles, non? Entón, pasades o móvil por enriba do código QR,
se non queredes facelo, tedes o enderezo da páxina web e acudides ali, non? Na nosa páxina web temos unha playlist, porque además, por se hai algún asiente aquí da SGAE, e de dicir que está libre de dereitos, e polo tanto non temos ningún problema con isto. Claro. Entón, eu non teño batería agora, pero se... Temos unha voluntaria. Unha voluntaria, por favor. Se alguén ten algún tipo de... un código QR ou algo así para tal... Espero que non me dixe quedar mal, sabes? Xa está, non, Iria? Vale. Vai aí. A ver. Ya está, xa está. No vinilo. Sí, este... A ver, rápido. Mellor canosa, teño que decir al menos camiño. Unha vez. Usando no vinilo. Vale. Vale. Entón, lévate a nosa página web, redirecciona e demais, e aquí pois está a playlist, vale? Hai que darlle simplemente a play. E subir o volumen do móvil. Subir o volume do móvil. E xa, queda aí. Vale, entón vai soando a música de Robert Johnson, vale? O cómic é mudo, vale? Non ten texto, simplemente, pero bueno, confiamos na inteligencia dos nosos lectores e polo tanto estou seguro que ides interpretar perfectamente as diferentes ilustracións de Alcimar Frasao. Bueno, ides seguindo un pouco a historia, non? Por que a música, ademais? Porque realmente a obra está inspirada nas cancións de Robert Johnson, non? Conta parte da súa historia, hai outros capítulos, non? De feito, escollimos este máis quizáis da súa adolescencia, non? Que foi moi dura, como veredes seguramente na novela gráfica. Despois hai outra historia, pareceunos dura, xa especialmente dura, que bueno, basicamente el casouse cunha muller e ali morreulle tamén o fillo e a muller no parto, e bueno, a súa vida foi verdadeiramente dura, non? Conta a lenda que, bueno, perdido, fuxindo da plantación, el fogouse da plantación na que era escravo, chegou ao cruce de camiños entre a 45 e a 61 en Clarksdale, Mississippi, que ali unha noite de lúa chea, na medianoite, pois achegouselle o demo, bueno, fixo un trato con el, non? Dicían que el marchouse da plantación cunha guitarra na man e pouco máis, non? E di un pouco a lenda que vendeu a súa alma ao demo a cambio de ser o mellor músico de blues da historia, non? Para ser un bo bluesman, a xente que lle guste o blues, só debería haber unha condición, non? Que ter unha boa historia que contar. Entón, por eso Robert Johnson está considerado o mellor bluesman de todos os tempos, non? Porque a súa historia posiblemente sexa a mellor de todas, non? Entón chegamos a este segundo capítulo, que sería o pacto, non? O pacto, bueno, é curioso, non? O veredes, ademais, no momento de ilustrar o Alcimar deixa a viñeta prácticamente en branco, non? É casi moi naif o debuxo, non? Por qué? Porque, bueno, con outros amigos seus de ali de Sao Paulo, falou por se querían participar neste proxecto, plantexounos a posibilidade, e a nos, pois, pareceunos unha idea interesantísima, non? De feito, presentáronos varias láminas que con Daniel de Castro, que o noso diseñador da editorial, e demais, que ademais o artífice da maquetación do cómic, magnífica, pois escollimos entre todos, entre os tres, un pouco entre as diferentes láminas que fixeron os amigos de Alcimar, non? E, bueno, a verdade é que penso que a selección é aceitada, non? Un pouco unha mostra do que sería o pacto, tendes, pois, dende acuarelas ata, bueno, diferentes estilos artísticos. Aquí influe moito tamén parte da maquetación de Dani, non? Como mistura os dous debuxos, non? De xeito que, bueno, se veredes aquí a pata do pulpo entra na seguinte lámina, e, bueno, vale, este porque está moi noviño o libro e non se ve tal, pero é verdade, hai moito traballo detrás, non? E despois chegamos a este blues da encrucillada, que sería, pois, o derradeiro capítulo, que, como vos contei, é o primeiro realmente no tempo, non? Foi o que o xerme un pouco da orixe deste traballo, non? Que é un proxecto, como vos digo, moi persoal. E para concluir o libro, bueno, pois aportamos as letras, como
bueno, penso que na nosa xeración, eu penso que en todas, non somos todos admiradores, non sei que foi de esa xente, pero a xente que traducía as películas na TVG antes, pois penso que facía un traballo verdadeiramente importante para a difusión do galego. É certo que, non sei, agora xa non é o mesmo, pero bueno, sí que aquí queríamos, por suposto, agradecerlle a María, que estará por aí atrás, ainda que non a vexo, o traballo que fixo traducindo as cancións de Robert Johnson ao galego. Eu penso, ela dicía, non quero que digades que é unha traducción, non é unha versión, non son versións. Efectivamente, a versión de María Alonso sobre as cancións de Robert Johnson, que teñen moito de poesía, son crudas, moi violentas en algunhas ocasións, se pode que incluso choquen, pero miradeo sempre con perspectiva, non? E dende logo teñen moitísimo estilo, non? Cando estaba falando antes das traduccións das películas, seguro que a todos os ven a cabeza algunha en concreto, non? Pois Terminator e demais, Arrañar a Raparigo, esas cousas son irrepetibles, non? Pois eu penso que a traducción de María de verdade que merece perdurar tamén no tempo. E acompaña Alcimar as cancións unha lámina específica para cada unha delas que fixo. É certo que eran 12 cancións, el fixo 6 láminas, non? Pero bueno, eso son cuestións de custos e demais que non vos vou contar porque bueno, o de custos e de tempos, que queda máis elegante. O diñeiro é moi vulgar, falar de cartos é moi vulgar. E despois, pois nada, este é o noso último traballo, que non o derradeiro. E, ademais dos traballos inmediatos que falaba Verónica, pois bueno, fixemos unha selección xa para pensando 2017, finais de 2017-2018, de libros se ven son moi importantes, ademais son libros que nos gustaron moitísimos, que imos publicar este ano. Os do ano que ven pois apuntan máis alto, quizáis, non? Son apostas persoais. Estará Limonov, de Manuel Carrer, xa podemos anunciar, porque, bueno, primeiro Carrer, para min, agora mesmo, o autor contemporáneo máis en boga, o máis importante. Eduard Limonov é un persoeiro verdadeiramente interesante. A biografía que fai Carrer de Limonov, para min, que é unha novela absolutamente irrepetible. E, bueno, para nós é un orgullo que Carrer nos escollera para publicar a súa obra en galego, non? Seguiremos traballando probablemente con el, se todo sae ben. Bueno, en principio escollimos Limonov porque pensamos que é unha novela que merece achegarse aos lectores galegos, non? Despois teríamos Morte accidental dun anarquista. Este sería o noso segundo intento, sería pois unha incursión no teatro. Tamén a podemos anunciar xa porque xa está todo pechado e demais. Darío Fo, desafortunadamente finado hai apenas uns meses. Por certo, non se lle deu demasiada repercusión, e ademais non me lembro, evidentemente foi unha mágoa, pero non me lembro quen máis morreu aquel día, pero foi alguén, unha cousa que dice en plan, como pode ser que non se fale da morte de Darío Fo? Evidentemente todo o mundo, pois a perda sempre é importante, pero bueno, eu penso que no mundo da cultura tivo que darse moita máis repercusión. Un premio Nobel, sería a nosa primeira publicación dun premio Nobel, que bueno, para nós é un orgullo importante, e sería en teatro, non? Bueno, aí tampouco imos desvelar moitas cousas, pero temos un proxecto moi importante con esa publicación, vale? Despois, outra aposta persoal, cando digo persoal, evidentemente dos dous, sería o Proxecto Lázaro, que é unha obra dun autor bosnio, refuxiado de guerra en Estados Unidos. A obra está escrita en inglés, pero é a obra dun autor europeo, claramente. Bueno, evidentemente todos temos unha opinión que pode ser compartida ou non sobre a Guerra dos Balcáns, pero o certo é que tampouco entra a valorar o conflicto bélico, non? É unha
unha novela que con ese punto de ironía, con ese punto moi interesante, de verdade que moi interesante, e bueno, considerada por moitas revistas especializadas. Nos temos unha en concreto de referencia, unha revista mexicana de literatura que ten un criterio exquisito, non, na hora de seleccionar as lecturas, as novelas. É unha novela moi recomendada xa do século XXI, non? Todas as que falamos século XXI, salvo Darío Fo, que bueno, pero xa Darío Fo século XXI, XXII, o que queramos, non? Bueno, isto máis ou menos o que viñamos a contar hoxe aquí. Así que, bueno, moitísimas gracias a todos. Esperemos que os gusten os nosos libros. Sí. Ah, sí. Es que decía, faltame menos mal María, menos mal. Como xa estás en el... O está traducindo ademais María agora mesmo, efectivamente. E ademais é moi bo libro. Esa era a tua parte, esa era a tua parte. Sí, claro, eso foi culpa mía, eu esquecime de Camilleri, porque aínda non temos a traducción, entonces como se non existera, pero existe, xa temos todo, está todo listo, está María coa traducción, por eso non se olvida, ademais non é fácil, non é dado traducir a Camilleri. E non é Camilleri detective Montalbano, non vamos traducir ese tipo de obra. Traducimos unha novela de Camilleri que se chama A concesión do teléfono. É unha obra divertidísima, é comedia, puro e duro. Aquí já non falamos de ironía en termos así como así un pouco sutiles. Non, é puramente unha comedia divertidísima sobre a primeira vez que se pon un teléfono na illa de Sicilia, e todo, desde onde empieza onde acaba, toda a burocracia do permedio que sucede aos personaxes, a través además dunha estrutura particular, sobre todo pois a través de comunicacións que se producen entre o personaxe que quer poñer o teléfono e a burocracia do momento de Italia e de Sicilia. Divertidísimo, a verdade. Sí, no aspecto estético ainda non temos pensado, pero sí que gustounos moito. Ademais tamén apetece publicar un autor italiano como Camilleri que ten moito público, e é un libro de verdade divertidísimo para un verán estupendo, sí. Cando sai a venta? Este último? Sí. Pois mira, o primeiro que María nos diga cando vais traducir. non, todavía queda. Para este último todavía queda, porque faltaría a traducción, logo pasa a traducción, logo... Sí, decimos no verán, podes poñerte setembro, que... Sí, porque os prazos todos sabemos como funcionamos. Pero sí, este ano seguro. Este ano, gracias. Quedou todo claro, non? Está clarísimo. A pregunta brillante. A pregunta brillante. A pregunta brillantísima. A maior pregunta, alédome que me faz esa pregunta, falta moi dicirche, gracias. Lo compro si apruebas todo. Va a estar complicada la cosa, va a estar complicada. Ben, listo. Pois, o precio está moi asequible, tamén non... Non estaba mal por o diñeiro. Claro, non, son 13 euros o cómic, vale? Un tema interesante é que todos os nosos libros están impresos en offset, vale? Hai tecnoloxía digital, hai tecnoloxía offset, vale? Nosotros, offset basicamente son pranchas, tinta que se impregna no papel, e bueno, aí queda outra calidade, outro acabado, bueno, evidentemente máis custoso, pero bueno, a nosa idea e o proxecto tamén Novo Vinilo, pois é que a nosa idea é que o libro sexa un novo vinilo, non? É dicir, que sexa un certo obxecto de culto e demais. Un pouco penso que o reflexamos ben co cómic, non? O cómic ata certo punto pois non deixa de ser un certo obxecto de coleccionista, este en concreto, non? Bueno, a idea realmente esa. Os libros sempre van cosidos, vale? Bueno, tampouco van fresados, non? É outra diferencia con outras moitas editoriais que fan un grandísimo traballo, sen dúbida, pero bueno, nos apostamos un pouco por ese valor engadido o libro como obxecto físico, non? Por eso o libro é o Novo Vinilo, así xurdiu un pouco nunha tormenta de ideas, así xurdiu un pouco a idea, non? Da marca.
Bueno, o certo é que editamos en digital. efectivamente isto implica un custo maior. A tecnoloxía digital basicamente son impresións por láser, non é o mesmo nin no tacto nin no olor, que é moi importante. Moitos lectores sempre falan do olor dos libros, non? E o olor a tinta é diferente do olor digital, non? Bueno, sí que é certo. É o tacto mismo. Entón, bueno, apostamos un pouco por eso, non? Tratamos sempre, evidentemente, de asustar os prezos pois para que se sean asequibles as nosas obras. O cómic ten un prezo de 13 euros, o Enigma de Caf un prezo de 19,50, vale? No Enigma de Caf, outra cousa que imos facer diferente, porque non nos gusta, non pasa nesta, pero facíanos unha entrevista en Lermos Galiza. No, estará Lermos. Lermos Galicia, Lermos. No, en Lermos Galiza. Sí. Yo creo que Lermos es Lermos. No. Ah, non, tens toda a razón. Ademais xogan con esa confusión, pero non vos vexo, non vos... Sí. En digital. Entón, bueno, facíanos unha pregunta que cambiaríamos das librarías, non, en Galicia. Nós o que dicíamos era que a min personalmente non me gusta que cando chegamos a calqueira libraría ti chegas e bueno, ves a clasificación a que querades, pode ser por autor, pode ser por pois podemos atopar pois ciencia ficción, pode ser por temáticas, non? Novela negra, tal, o que queiramos, hai moitísimas clasificacións, non? Pero sempre están os libros pois un pouco dispersos e tal e cual. E sen embargo, os libros en galego están ali no seu apartheid, todos ademais nun chamativo color violeta, todos xuntiños ademais, non? E despois pois quedan residuais algunhas delas e tal, algunhas outras soltas e tal e cual, non? Non me acababa de gustar un pouco esa estrutura, non? Entón, bueno, non sei o que dicíamos, a nosa proposta, que evidentemente está moi lonxe de acabarse, é que, bueno, que o lector en Galicia poida chegar, se vai buscar, pois, Limonov de Carrer, pois atope Anagrama, que é unha grandísima editora, da que eu merco moitísimos libros, e que al lado, nese mesmo libro, está Limonov, e al lado, o seu carón, o noso, non? E, bueno, que ele escolla, a nosa traducción vai por unha das mellores profesionais, unhas mellores traductoras a galego, a deles, pois, non sei por que ni irá feita, pero, bueno, dubido moito que teña o nivel de María. A nosa non vai fresada, vai cosida, a nosa vai en offset, a nosa vai, pois, con outra calidade. Creo que se entendiu xa. Sí, entón, pois, que poida escoller, non, o libro, non? Bueno, polo menos que poida escoller. Entón, o que imos facer, non imos facer unha colección, vale? Non van ser todos os libros, o contrario, todos os libros que imos sacar van ser todos diferentes, todos eles van ser distintos, vale? Neste caso, no caso de Enigma, queríamos un pouco reflexar, pois, un pouco a pasión dos libros que nos ven nos dous, que dos libros que tiñan os nosos pais na súa libraría, non? Nestes libros editados nos anos 70, que era cartón, a portada, que era papel, que era o tacto, bueno, pois é un pouco o que nos intentamos reflexar, incluso no papel que escollimos e tal, non? Entón, pois buscamos un formato, pois eso, máis evidentemente sempre pois asesorados por Daniel de Castro, que como xa vos dixen é o noso diseñador, e bueno, pensamos, estamos a verdade moi satisfeitos co resultado, pero imos cambiar sempre o formato, vale? E xa, agora sí. Mira que ameaza con seguir, Aquí puedes seguir hasta... Mira, é un tema que sacaste se entendíme, que é a colocación dos libros nas librerías. Sí, esa é a miña opinión, Claro. Non, eu non é... Mira, claro, aquí estamos nunha librería que non é normal. Claro. E se vamos a 6 ou 7 volto de Galiza, tampouco é normal. Pero na maioría das librerías, na gran maioría, ponen a clasificación por autores, galego, español, xunto, eso vai xunto. Bueno, a miña opinión é que ese tipo de clasificación, o libro galego, lle vai moi mal, moi mal.
Eu penso que non, Non. Vou a dicir por qué. Se vas a casa do libro, o libro galego está afastado, por exemplo. Vamos a ver. Eu É verdade que a penso... Casa do Libro non é un exemplo de unha librería que venda en galego, pero... Vamos a ver, o problema que hai... Bueno, eu ademais, os libros que teño da casa, moitos ou poucos, eu iso non vou entrar, o primeiro que teño, claro, é unha clasificación miña. Eu teño a biblioteca en galego. Do resto é estranxeiro. Vale. Sí, pode ser. Claro. Entonces, o problema que teño, son lectores de tal, máis ou menos, pero son lectores. Entón, como que ir a buscar un libro en unha librería tal, me volvo tolo. E claro, un libro dunha editorial que altera metido aquí no medio non é visible. A nivel comercial non é visible. E discuto eso a ver, a idea comercial de Xerais que antes falaba, evidentemente a idea comercial é clara. Chegar e identificar unha balda claramente, isto xa son eles, non? Entón, por eso eles escolleron ese modelo, non? Evidentemente nos publicando 3 libros ao ano non podemos seguir, non aspiramos a esa idea, non podemos seguir esa liña comercial porque non temos esa forza, non? Entón evidentemente a nosa ten que ser a presentar un libro nun formato de maior calidade e xogar un pouco con eso, non? Incluso se me ocurre criticar ese formato, non? Pero bueno, eso que fixo fortes a él, eso que fai fortes o entrar nunha librería. Vamos a ver, o problema do libro galego non ten a visibilidade xa por unha razón, non ten en cantidad nin unha lectura para competir con nada. O sea, a ese nivel, porque como vai a competir con o español, non sei, poñe unha cifra mellor ao 5%, ou 3%, ou que sea, bueno. Niso estamos. De seguridade librería, bueno. Entonces, eso, o que o fai consigo é que non existe. De feito, eu teño leído, o sea, das editoriales grandes e tal, decir, na Casa do Libro, por poner un exemplo, é invisible totalmente. Sí, de feito teñen afastado ali nun rincón. Bueno, pero iso pasa en librerías máis grandes, é máis, mira, eu as 7 ou 8 librerías, de aquí estamos con un libreiro de Galiza que tal, todos teñen o libro separado. Sí. Galego e español. Sí. E aí se fai visible. Por ser un amigo me recorda, claro, iso é o mesmo que nas bibliotecas. E agora non sei que tal, pero nas bibliotecas, a clasificación das bibliotecas, o teñen en galego e en español. Non aparece mesturado, polos sistemas de bibliotecas. Claro, é por algo. Sí. Sí, non, a mí unha cousa, e, bueno, non estou de acordo con Moa, pero non pasa nada. Temos aí o modelo dos libros de cátedra, como referencia, e ese tipo de libros en 20 anos van a desaparecer. Sí, Iria. Porque dicen de ser útiles, porque vai haber alternativas para ese tipo de libros, viables, moito máis baratas, e vai perder sentido. Xerais que utiliza esa estrategia de marketing, vai perder sentido. Eu penso que é un pouco a nosa idea. Tal como entendemos, é un pouco a nosa idea. O único, por lo menos, o único futuro que lle vexo é como valor de obxeto en si mesmo, ademais do literario. Nos enfocamos un pouco a editorial, claro, dende un punto de vista de lectores, porque nós somos lectores, tenemos o noso traballo, eso é, entonces, dende un punto de vista de lectores, nos quisimos montar editorial, editar libros en galego, para que foran precisamente, o que foran libros que nos mercaríamos, e nos non leemos en digital, nin pretendemos, eso tanto como ler en digital a longo plazo, comerás o libro de peto, o libro digital serán os que teñan ese tipo de formato e o que aporta un valor engadido é o que entendemos nos que pode quedar aí. Entón, é que a segunda parte, o libro en galego, bueno, supoñemos que o libro en galego ten un futuro tal como entendemos agora, en lingua galega, ¿no? Tal como entendemos agora, terá futuro na medida en que sexa algo bonito, que sexa unha obra de arte. Ou algo parecido. Sí, a nosa visión é exactamente eso. Teña un valor estético. Eso mesmo. É dicir, non vais... É dicir, os libros de Xerais, ao final... Eso eu penso que é moitos anos. Sí. Penso que eso é moitos anos. Eu son dos que penso, non digo que o libro en Europa, o libro en Europa, eu penso que vai durar bastantes anos. Outra cousa en Estados Unidos, que é distinto. Pero
Acá é a introducción do libro electrónico destes momentos. É moi pequena. Ainda. E vai moi lenta. É moi lenta, vai moi lenta. É complicado. Non, eu penso que vai máis rápido do que pensamos, sí. Foi a primeira vez, hai pouco que gañou o libro electrónico, o dato hai 3 meses ou así, gañou o libro de Peto, por primeira vez na historia. Isto foi hai 3 meses, no mundo. O libro electrónico, falábamos de datos de Penguin, Penguin é a maior editora do mundo, é norteamericana, é certo, pero vende en todo o mundo. Penguin, por primeira vez, hai 3 meses, o libro electrónico gañou o libro de Peto. O sea, xa non... Entón... Ok. Moitísimas gracias a todos.